O obxectivo deste traballo é a prevención de lesións musculoesqueléticas para evitar fracturas dos osos ou dislocacións das articulacións, esguinces, distensións, etc. Neste caso, para evitar causar danos nas costas que vendo pequenas cousas do noso día a día. Empecemos. No primeiro exemplo, vemos que a mochila vai colocada sobre un hombro, polo que poderías desarrollar dor na parte alta e baixa das costas, e fazer distensións no pescozo e nos hombros. Pero, ao levarla nos dous hombros, o peso repártese entre ambos sen causar dano e o longo prazo. No exemplo seguinte, dámonos conta de que para atar os cordóns hai que estar sentado e con un apoio para elevar os pés e así inclinar menos as costas. Atar os cordóns sen este tipo de apoio pode causar danos nas nosas costas a longo prazo. No terceiro exemplo, collemos unha carga de pack de leite. Nesta imaxe, podemos fixar en que levantar o peso coas costas causa nos grandes problemas. Unha solución para esta práctica incorrecta sería dobrar os xeonllos e poñer en posición de sentadilla para coller o peso cos brazos e non coas costas. No último exemplo podemos ver que para camiñar hai que levar os hombros e as costas aliñadas, cos ollos mirado cara adiante e cos brazos cara aos lados. A diferencia de como vemos neste vídeo, no que as costas están curvadas cara adiante e coa mirada cara abaixo. Realizar este tipo de actividades a longo prazo poden nos provocar enfermedades como dorsalxia, cervicalxia, cifosis, tortícolis, etc. Polo que cambiar os nosos malos hábitos a unha idade temperá permítenos prevenir estas enfermidades.